Quieres escribir, ya sabes mi paradero, en el frente de batalla, primera línea de fuego. A Guerra Civil Española, un conflicto bélico disputado en España entre os anos 1936 e 1939, unha sublevación de varias guarnicións do exército militar español contra a República, que acabaría en guerra. O enfrontamento de dous bandos, por un lado o nacional e por outro o republicano. Pero, cales foron as causas que propiciaron este alzamento? Comezos do século XX, reinado de Alfonso XIII. España, un país con economía na que atopamos un norte industrializado, propiedade de alta burguesía e con obreiros en condicións pésimas. No resto do país atopamos unha economía basada no campo, que era propiedade de terratenentes, nobres e da igrexa con xornaleiros que as traballaban. O goberno do país estaba a cargo de dous partidos, o conservador e o liberal, que se turnaban no poder mediante o fraude electoral. Nas industrias, os obreiros comezan a realizar folgas, reclamando condicións como a xornada de 8 horas, acadada gracias ás folgas como a da canadiense de Barcelona. As gañas dos traballadores de afiliarse aos sindicatos enfadaron os propietarios das empresas, causando asesinatos entre os dirixentes de ambos bandos. As reclamacións nacionalistas de Cataluña e do País Vasco e a guerra colonial en Marrocos, factores que, xunto á expansión do comunismo coa proclamación da Terceira Internacional, xeraron medo en burgueses, terratenentes, nobres e igrexa, o que provocou a chegada dun home disposto a salvar o país, Miguel Primo de Rivera, o cal disolveu o Parlamento, ilegalizou os partidos políticos e sindicatos e impuxo unha ditadura en 1923, apoiada polo rei. Primo de Rivera sacou a España da guerra de Marrocos, acabou cos nacionalismos catalás e vascos, pola forza e acabou co problema obreiro perseguíndoos e meténdoos a comunistas, sindicalistas e anarquistas no cárcere. Pero estes feitos non conseguiron salvar a patria, polos que os problemas fixéronlle deixar o poder. Alfonso quixo volver ao sistema anterior e convocou eleccións nas cales, aínda que os partidos monárquicos obtiveron maior cantidade de votos, as grandes cidades gañaron os republicanos. O rei tivo que exiliarse o 14 de abril do 1931. Proclámase a República e nesta abríronse escolas, reducíronse oficiais do exército, concedeuse o voto á muller e comenzáronse os estatutos de autonomía de Cataluña e de Euskadi. Coa presión dos sindicatos, a República aprobou unha serie de melloras das condicións destes, así como unha reforma agraria que prexudicaba a algúns terratenentes e a igrexa. Todas estas reformas enfadaron a oligarquía, que financiaron a militares para que deixaran un golpe de Estado que comenzara o 17 de xulio de 1936, desencadeando nunha guerra civil. Guerra que enfrontou a todo un país. Para os españois, unha loita pola vida dos seus. Para países como a Unión Soviética, Italia e a Alemanha nazi, unha oportunidade de probar as súas novas armas e conseguir un novo aliado de cara a unha guerra mundial. Unha guerra civil que se saldou coa victoria dos sublevados e coa instauración dunha dictadura de corte autoritario influenciada en totalitarismos como os aliados do Eixe. Ben, e a pregunta é, como lle afectou a guerra civil a Galicia? Ou mellor dito, como nos afectou a nós, os habitantes de Guitiriz? Atopámonos en Trasparga, concretamente no Mesón, antiga localización do concello de Guitiriz, aínda que a súa secretaría se atopaba en San Salvador. O traslado do concello de noite en carros de vacas, un pouco para que non nos visen, non? Escapando, correndo, non? É porque Guitiriz, naquel momento o balneario, eso, estaba medrando en poboación. Cabe destacar, como un primeiro dato, que en Galicia non se deu unha guerra civil propia, senón que xa quedaría en poder dos sublevados dende xullo do 1936, no actual concello de Guitiriz, daquela chamado concello de Trasparga. Observamos que, segundo actas de pleno, o goberno do concello quedaría o 23 de xullo de 1936 en mans de 4 homes, entre eles o comandante da Garda Civil Manuel Germúdez Vega, o secretario do concello de Trasparga, José Rilo Vázquez, e Carlos Roca, o cantarrulo, sendo este último o que exercería o cargo de alcalde que xa ocupara anteriormente os anos 1924 e 1929. Coa entrada dos 4 no goberno do pobo,
Unha das medidas que comezarían a tomar sería de trasladar a Casa do Concello a Guitiriz, capital do concello de Trasparga, dende o 6 de novembro de 1923, como se observa nas actas. En la sala consistorial del Ayuntamiento de Trasparga, cita en Guitiriz. 29 de noviembre, 1945. Variar la denominación de este ayuntamiento. Será llamado Guitiriz. O balneario de Guitiriz era usado como hospital militar para os soldados procedentes de Asturias e arredores. Nun principio, soamente acollía soldados marroquís, pero nun tempo acabou acollendo a todo tipo de soldados. Polo verán, o lugar preferido dos turistas para virse bañar nas súas augas medicinais. Colleu máis zona que eran feridos do norte de África, daquela había máis colonias aínda que hoxe. Querenlle un pouco o hospital non só pos do norte de África, sino tamén pos daqui. Pero é verdad que aí morrían e estaban enfermos soldados que eran do frente de Asturias. Se eran fíxoselles, parece que cambiou, por desgracia, como eran cementerio de moros, como din, de mouros, eso, pois non o conservaron moito, porque os nosos cementerios, Dios mío, son lugar sagrado, pero deles, así moito, a min anduveronme bailando co lugar. E por que unha mesquita neste lugar? Durante a Guerra Civil, Franco trouxo soldados musulmáns dende o protectorado español de Marrocos para loitar co bando dos sublevados. Foi construída para darlles a estes a posibilidade de practicar a súa relixión durante a súa estancia neste lugar, e tamén se di que foi a primeira mesquita construída en Galicia. Agradeceron, non, aqueles soldados que viñan morrer ou sufrir aquí, e polo menos que lles deran a posibilidade de rematar os seus días pois na súa religión e na súa cultura. E mesmo había ali ao lado do balneario un apeadeiro tamén para desembarcalos ali, non? Entón, o aeródromo, pois eu penso que daquela, por exemplo, sobre todo cando estaba Franco na Coruña, no Pazo de Meirás, etc. Daquela hai que pensar que a vila de Guitiriz fervía en xente aquí ao pé da estación do tren. E logo, por exemplo, falando tamén dos feridos da guerra, traíanos en tren. A rúa daquelas Luís Espada, a Rosalía de Castro, vomitaba xente a mogollón, baixaban. De feito, ali ao pé da estación hai algún hostal, algún hotel Tomé, ora pechado tamén. Pero a nosa pregunta é: os galegos loitaban por a súa ideoloxía ou por obrigación? Obrigáronos a ir á guerra moitos, non? Non foi que foran así como quen vai a unha romaxe. Pois claro, dividíose, creáronse dous bandos, e é verdade que nos dous bandos pois había xente rexa nas súas ideas, non? Pero logo, que aquí quizás foi máis grave aínda, pois mesmo en pequenas poboacións a xente estaba algo marcada polas ideas, non? Coñecíanse. Haberá historias peculiares que aconteceron neste pobo? Algúns veciños eliminaron a outros porque tiñan outras ideas, non? Pero, que supuxo esta guerra? Puxo, pois, que fosen anos de medo, de non querer coller o toro polos cornos. Que é o que facía que esa xente pasara por Guitiriz? Claro, estamos nunha saída de A Coruña pa Madrid, pa Asturias, entón que viñan fuxindo aquí por esta carretera nacional sexta,
Logo tamén estamos nun límite da provincia. Outra pregunta. Eran os límites das provincias un xogo de despiste para facer dubidar a xente? Un pouco era para despistar, non? Que os traguían e mesmo mataron algúns demasiados nos límites das provincias e ali quedaron. Eu penso que era un pouco para despistar, non? Ou de outras comarcas, non? Que cousas características puido ver a xente nesta época? Pensando no señor que andaba coas vacas, apareceu un camión cheo de cadáveres que el enterouse dos que eran da zona de Ferrol. E trouxeron desde Ferrol ali aquela parroquia, non? Haberá historias peculiares que aconteceron neste pobo? Estou lembrando que escoitei onde está actualmente o polígono xa en Terreos de Santa Mariña, como nun momento nas Mamos, que é unha aldea de Santa Mariña ao pé da Nacional Sexta, pois empezaron a chegar os cans da aldea con osos de persoas. A xente sorprendida e asustada, pois, seguiron os cans a ver de onde viñen, porque seguían traguendo osos. Atoparon varios cadáveres desfeitos, ainda tiña roupa tamén, monos de traballo, cadáveres desfeitos que alguén deixara ali no polígono ao lado da carretera, tamén nas cunetas, e os cans deron con eles e convertíronse mensaxeiros daquel horror. Por que a Santa Mariña, nesta época, parroquia do concello de Guitiriz, foi tan importante? Nun momento en que quixemos descubrir nunha fosa que hai ali ao pé da igrexa, quixemos un pouco descubrir a ver quen había, e para nós é fundamental que haxa unha familia que reclame tamén, pois nos falta, nos queremos saber, porque son as familias as primeiras que teñen que dar unha sepultura digna, un destino digno aos seus parentes. Que veu algunha xente de Ferrol, polo menos saber onde era Santa Mariña. Falaron con veciños, ensináronlles onde era a fosa, pero, a fosa por hora ainda está sin abrir. Outra historia importante desta parroquia é a acontecida da captura dos irmáns da Lexía. Non apareceron na fosa. Eles apareceron vivos e coleantes. Eles fuxían, eles realmente eran uns rapaces moi activos, líderes, aparte de deportistas. Bebel, Caurés, tiñan os nomes de líderes socialistas, porque os papás, os pais, eran socialistas. De feito, vivían no Atope, procedían da zona de Ribadeo, viñeran vivir a Coruña, e tiñan na Coruña o que se chama a fábrica, ou se chamaba a fábrica da Lexía. E traballaban cos pais, non? Pero ao mesmo tempo, xa digo, eran moi activos, militantes das xuventudes socialistas, e mesmo as autoridades da República, no momento do golpe xa, estamos falando, polo tanto, a remates de xullo do 36, pois naquel momento xa lles encargaron un pouco a defensa corpo a corpo do goberno civil, por exemplo. A eles eran un pouco os líderes, non? E, xa se deron conta que estaban sinalados co dedo polo terror, polo odio, e quixeron escapar a Asturias, que, como ben dis, pois daquela ainda se mantiña fiel á República. Aí non sabemos, eu polo menos non fun capaz de enterarme totalmente. Fuxiron a pé dende ou da Reborica, así dunha aldea da Nacional Sexta, pero na zona da Aranga, non?
deixaron ali o coche e fuxiron polo monte hasta Corvite. Corvite xa pertenece a Santa Mariña, non? E ali estaban deitados, dormindo, viñan cansados, agotados. Parece que xa levaban ali algún tempo, algúns din un día, outros 2 días, levaban ali agochado. Ademais deles, ademais dos 3 irmáns, outros, un de Vioño, dali das aforas da Coruña, era algún máis da zona da Coruña. Entón, ali de noite, eso sobre as 4 da mañá, sorprenderonos, estaban totalmente vencidos polo sono e polo cansancio a Garda Civil, non? Parece que houve un chivatazo, realmente naquel momento había unha vixilancia, unha enferma xa, non? Xa, pois, buscaban hasta debaixo das pedras, non? E aí os colleron, trouxeronos ao cuartel, andando baixaron, que hai toda unha costa de Corvita Nacional Sexta, baixáronos esposados, custodiados, ata o cuartel aquí en Guitiriz, daquela estaba aquí na vila. Despois leváronos pa Coruña, un deles era menor de idade, tardaron en executalo, os outros antes, eso, como facían antes, a lei de fuga que lle chamaban, e poñían a disculpa, non, é que quixeron escapar. Entonces, as forzas de orden, antes de que escapasen, perseguíronos e pegáronlles un tiro, non? Eles tiñan outro irmán, Pepín, que deu escapado e fuxío axudado por mariñeiros dende a Coruña, por Euskadi a Francia. E a Francia escaparon moitos refuxiados, non, da República. E aí foise para América e morto Franco, volveu para aquí, está soterrado na Coruña. É que foi a xente que fuxía ao monte? Sí, hai fuxitivos polo monte, normalmente eu escoitaba xente maior que xa non está. Foucellas algún día, pero, tantos foucellas xa me parecía imposible. Porque, foucellas quizás foi o fuxitivo máis famoso destas comarcas daqui en Trasparga, en Vilanova. A veces de noite chegábase ás poboacións, ás casas, pedindo de comer, e moi as agochadas, moito, pois houve algún veciño que lles deu de comer, non? Todo isto de noite, claro, dun xeito escapando os que lle daban e os que pedían socorro. Nesta zona ten habido, non? Sucesos acontecidos durante a guerra. Historias. Deste pobo, unha moi peculiar é acontecida no Buriz. Sí, o que lle chamaban o plato único, que era unha cota que poñía o concello naquel momento. Por exemplo, o caso de Buriz foi no 37. No caso do Buriz un pouco confluíron varias circunstancias. Por un lado, que había un crego, don Claudio, que lle chamaban, un home tamén que se plegou totalmente á ditadura. A min, algúns veciños dicíanme que andaba, que debaixo da sotana levaba unha escopeta ou unha arma, non sei. Había aquí un cura que se chamaba don Claudio Díaz Maceda. Daquela había moitas peleas co cura, porque, claro, aí había uns cuantos, 7 ou 8 da parroquia que eran os máis fuertes. E claro, iban á contra do cura. Claro, había unha huelga contra o cura. E na iglesia, na hora da misa, levantábanse todos con
consíguese facer ruído, facer isto. Sí. E depois esas, claro, o cura meteu-nos a prisión. Pois foron á cárcel. Pagaron, claro, o cura. O cura daquela... Bueno, era dunha banda, os outros eran doutra. O Claudio Díaz Maceda, cura era de Bravos. E depois foron todos, iban á misa, e en vez de escoitar a misa, cando o cura estaba padricando, facían ruído. E aquí foi o lugar dos feitos. Os Vilares, don Ramón López, axudou a que non detuveran. Realmente os cregos daquela contaban moito, eran fonte de información, non debían de ser, porque moitas veces eran chivatos. Non actuaban como debían de actuar dende o Evanxeo, dende a igualdade que predicaba Xesús, non. Entón, o crego dos Vilares, xa digo, salvou, porque enfrentábase... Sabía así algún rumor? Non era, porque no Burizo o jaleo se prego, pero aquí o cura dos Villares. Eu non que tuvo problema ningún, nin coa Guardia Civil, nin con naide, nin... Pero cando ti eras novo, que ainda estabas aquí en Sí, Guitiriz? sí, foi. E tivemos un cura que... Seis cregos da comarca de testigos nun xuicio que houbo contra os arrestados, sobre todo os 4 que lle puxeron o de cabecillas. Pois parece que foi un dos que informou que eran peligrosos, que eran socialistas, algún que era da UGT. Se tivéramos que decir unha palabra que resumira esta etapa, cal sería? O sea que o medo que provocou a guerra e a posguerra. Os que realmente, incluso as familias, non só aquelas persoas, que lles puxeron unha etiqueta de roxos, de vermellos, pois realmente en moitas actividades sentíronse marxinados moitos anos e morreron así. Pois quedaron totalmente, puxéronlles unhas vendas aí na boca para que non falasen, non? Que lles puxeron unha etiqueta de roxos, de vermellos, pois realmente en moitas actividades sentíronse marxinados moitos anos e morreron así. Pois quedaron totalmente, puxéronlles unhas vendas aí na boca para que non falasen, non? E con medo, había medo. Tuve esa experiencia, non? Eu, a pesar de andar moito polos camiños e falar moito coa xente, tardei anos en saber algo do que aconteceu, por exemplo, en Santa Mariña. Eu facía procesións e iba ás festas e facía enterros no cemiterio e tardaron moitos anos en dicirme que ali había unha fosa. Eu pasaba todos os días por ali. Claro, ainda que aquí non había un corpo a corpo na guerra, nas nosas parroquias, non había sangue como había aquel, por exemplo, en frentes como de Brunete ou Asturias. Sin embargo, sí que desapareceu algunha persoa. Como afectou a guerra a esas persoas que marchaban a traballar a Castela? Xente que morreu na guerra, non se sabe como foi aquelo. Por exemplo, aquí en Guitiriz, que estaban nas Segas, en Castela, algúns rapaces noviños que tamén, pois, envolveunos a guerra e non volveron. Iban a traballar os pobres e atopáronse, xa digo, aí envoltos nunha situación de violencia e as familias, pois, non souperon, non, cal foi o remate dos seus días. Bueno, estás dicindo esas persoas que non se loitaban por ideoloxía, senón era
donde estabas situado ti, en función de se estiveran un exército ou outro, podían te coller para o seu bando. Sí. Algo característico das dictaduras era o desfile de tropas para simbolizar unha nación forte, un exército forte. Pero realizáronse desfiles en Guitiriz? O caudillo gustáballe desfilar e que o aplaudise. Entón tamén pasaba por Guitiriz, non sei como a xente sabía cando viña Franco pa Meirás. Entón viñan aquí á rúa e aplaudíanlle, etc. El e a súa dona, pois, saludaban. Pero logo houve xa outros desfiles que convertíanse nunha demostración de forza que creaban medo. Non é un medo como ideolóxico, non? Senón medo emocional e psicolóxico. Por exemplo, nesa reta que hai indo pa o límite da provincia, en Santa Mariña, pois, lembran como viñan trens que vomitaban soldados que viñan a maniobras e había desfiles. Mesmo Franco e os xenerales daquela época, Muñoz Grandes, Carrero, etc., presidían eso. Teño visto nos xornais de Madrid fotos, que, bueno, mirei pa elas porque me extrañou, porque falaban de Guitiriz. Era Franco con os anteollos, pois, mirando en pardiñas, o tanto bombardeo ata as vacas se asustaban. Collían os prados que hai ali na zona. Os veciños dicíame que abusaban un pouco, nin pedían case permiso, que se convertían nos donos do espacio. Falas logo de xente que se agochaba no forno. Sí, eu teño oído así, quedoume grabado porque parece que fai gracia, que é unha anécdota de algún señor que hasta se agochaba no forno con medo a aqueles zambombazos, a aqueles tiros de cañón naquele ambiente. Como foi a situación da muller durante este tempo? Bueno, foi horrible. Non se acordaba nadie das viúdas. Matáronse mulleres tamén na guerra. O sea que foi unha desacreditación, humillación da muller, aí tamén ten culpa a Igrexa, da muller no franquismo e casi ata hoxe. Xa digo que hai que diferenciar entre a Igrexa e a mensaxe de Xesús, non? Moitas veces xente de Igrexa pois esquécese do noso mentor, do noso fundador. Entón, eu penso que a Xesús o franquismo non lle molaría, non? Porque el dou exemplo, el falaba con todos e con todas, que daquela falar coas mulleres para os dictadores daquel tempo era malo. Entón, a Igrexa no tempo do franquismo, pois claro, aliouse un pouco coa ditadura, tuvo privilexios do poder, tuvo privilexios, e dou as espaldas, e houve tamén profetas que berraron e deron a voz de alarma. Cuidado que así imos mal. Existen papéis vale por unha novia. Papéis que se lle entregaban aos soldados, prisioneiras, encarcelábanse, aos soldados da guerra concedíaselles un permiso polo cal podían estar cunha muller unha noite. E logo había madriñas de guerra. Por exemplo, invitaban as mulleres a escribirlle cartas aos soldados que estaban no frente, que se casaron despois cunha madriña de guerra. E, bueno, teño lido as cartas que lle mandaban. O poeta Díaz Castro, así para non deixar a dúbida. Díaz Castro, pois tamén casouse cunha madriña de guerra, era vasca, que traballaba de telefonista, e chegouse a casar con ela, pero coñeceronse e non tiveron noivado. Bueno, sí, escapou algo, además estuvo no frente, quer decir, no bando franquista, estuvo en Asturias, e logo estuvo no Hospital Militar de Pontevedra tamén, como enfermeiro. Realmente, pois era, así falando simplistamente, era de dereitas, deso de situarse na vida, non? Para seminarista, eso influiríalle tamén.
Realmente tiña a carreira de cura, ainda que non foi cura, pero rematara. O pai era escribinte na Casa do Concello, daquela en San Salvador, xente tamén de dereitas. Non era así un home tan militante, pero sendo cativo, chaval, eu non sei se eran as festas da Pascua, nos billares, pois chegou ali e atopouse no adro cunha, que deso pasaba moito, cunha polémica. Bueno, chegou ali e o señor cura, Durante a República. que era ese cura bon, pois puxera na espadaña da iglesia a bandeira monárquica. E entón viñera por ali un mestre, non era galego, de onde, Castelán, ou de Castellón, e chegou o rapaz, era seminarista daquela, e estaban discutindo o cura e o maestro, ali nos vilares. Entón el empezou a predicar tamén, Díaz Castro, poeta, e fixo calar ao maestro. Bueno, eso é interesante nunha biografía do poeta, que era un rapaz e xa estaba moi formado. Pero, bueno, sin máis carga política que esa, non? Ora, eso si, esa guerra de bandeiras, que ainda a veces hai no noso tempo, pois, naqueles tempos, era frecuente, non? Tanto na República como... Porque, bueno, a República acababa de haber tamén unha monarquía, non? Tanto na República como despois na Transición. Esa guerra. A xente nova, de verdade somos conscientes de todo o que sucedeu aquí? Bueno, pois a min contou a miña avó de que seu pai e seus 3 tíos foron á guerra. Os seus tíos colleronos nas Serras, en Castela. Un deles colleu o bando republicano e os outros 2 colleunos o bando sublevado. A meu avó, por outro lado, fixera a mili e quedou posto nunhas listas. Desas listas colleron o seu nome e seleccionárono para ir á guerra. Despois, o tío republicano, un día chegaron os franquistas e mandaronlles facer unha fosa para enterrar os cadáveres. Un día enterouse de que ele iba a ser un dos que iba a ir para a fosa. E non se sabe como conseguiu cambiarse de bando e sobrevivir. Por outro lado, outro tío meu morreu fusilado a mans dos republicanos. Meu avó, grazas ao estar xa ao cambiarse de bando, un dos meus tíos, estaban 4 irmáns do mesmo bando e non podían estar aos 4 irmáns no mesmo bando. Así que un deles puido volver á casa, o que foi meu avó e puido volver á casa. Bueno, pois a min contáronme que o meu avó con tan só 18 anos xa tivo que ir á guerra. El de ideoloxía era republicano, pero como pertencía ao bando nacional tivo que loitar con eles. Sempre pertenceu á aviación. Tamén destaca que me contaron do cura, que era un cura que apoiaba aos falanxistas e que estaba realizando unha lista para matar xente, no que tamén estaba incluída xente falanxista simplemente por ter algunha liorta ou por caerlles mal. Unha vez os comunistas se enteraron, foron ali a matalo e incluso na súa casa podemos ver aínda uns tiros que lle pegaron, pero o cura conseguiu escapar pola ventá. Bueno, vamos a falar da historia dos meus 2 bisavós, Andrés Teijido e Ramón Caízos. Estes atopábanse en Castela segando cando empezou a guerra. Despois, ao empezar a guerra, tuvéronse que meter no exército, meteronse na 46ª División, que estaba dirigida por Valentín González, conocido como el Campesino. Entonces, bueno, tuveron que ir á batalla de Brunete, en Madrid, e ali meu bisavó Andrés Teijido morreu, e despois meu outro bisavó Ramón sobreviveu, e despois de aí foron a Teruel, e despois estuvo en Cataluña, hasta que as forzas franquistas puideron con eles e tuvose que rendir e foi preso, estuvo preso uns anos e foi tamén uns anos despois a construir o Valle dos Caídos. De verdade coñecemos a historia dos nosos povos? Cada vez que morre unha persoa maior, estamos perdendo historia que nos axuda a comprender todo o que sucedeu aquí.
ya saben mi paradero. Si me quieres escribir, ya saben mi paradero. En el frente de batalla, primera línea de fuego. En el frente de batalla, primera línea de fuego. Cómodos. Cómodos é que nos traigan uns cafezinhos